Opa, xenteña, oa! Oxe, teño a pataca teño 12 desta. Oxe, vai por aí. Xa biche desa amasadora na carreira esa que acabamos de pegar? Velocidade cruceiro. Racatrán, función de cocción. Baixo. Pizza, cocción convencional. 180, aquí baixamos un pouco. Hai uns 40 minutos que vamos facer un pastel de uvas con cobertura de manteiga. Cobertura de manteiga con sabor a limón e uns pouquiños froitos secos. Bueno, non son 4 cousiñas, pero sí que é certo, o teño prendido, sí que é certo de que é moi sinxero. De feito, casi chamámoslle pastel por non chamarlle biscoito, porque de algún xeito temos unha fariña, temos leite, temos un pouquiño de ralladura de limón, temos ovos, perdón, isto para a cobertura, que vamos facelo aí detrás, vale? Vai quedar estupendo. Pensad unha cousa, esta cobertura vale para cantidad de postres. De feito, son cousas que se fan en primeiro xa, de repostería, xa aprendes a facer este tipo de cousiñas, son moi sinxelas, pero tamén son destas cousas que son sinxelas, pero que se manteñen ao longo do tempo, porque son boas, porque están moi boas e porque son moi doadas de facer. E precisamos unha uva. A ver que uva nos sorprende hoxe don Rafa Durán. Non sei, porque mira que temos variedade, aquí en Galicia. Para mí, todas boas. Todas cumplen unha función. De feito, non quero enrollarme, pero vos lembrades desas uvas olvidadas fai 20 anos, que os tiñamos para o viño malo da mesa, non sei que, como están integradas ahora nos novos viños, que son fantásticas, que chegan ao padal de outro xeito, que nos fan descubrir novos sabores, que non todo queda na uva albariña, na uva ribeira, na uva mencía, hai moitísima variedade máis. A ver que nos trae o gran Rafa Durán. Amigo, onde andas? Hola, Xoanqui, amigo, oído en Ribadavia, chef. Por suposto, porque se queres uva branca, eu veño onde está a mellor do mundo. Pódese dicir, non? Que non se enfaden as demais comarcas. Estamos na comarca do Ribeiro. E aquí veño eu porque son o reporteiro recadeiro, sempre ao servizo do cociñeiro. E falando de uvas, sabes que lle di unha uva a outra que está despistada? Espabila, que estás na parra! Pois estou aquí con Diego de Cume do Avia, unha explotación vinícola. Vinícola ou vitícola, como se di? Vitivinícola neste caso, tamén facemos viño. Ai, sí, das dúas cousas, porque eu o que quero, o que ven a buscar son uvas. Uva branca. Ainas. Ainas. Que tipo de uva tedes aquí e por que tan boa? Pois atopastes-nos apañando a loureira. A loureira. É unha caste que é serodia, ten unha maduración máis lenta, e, bueno, pois estamos la deixando, neste caso, para o final. Vale, porque Xoanqui o que vai facer creo que é un postre, vale, unha sobremesa, e que tal vai esta uva para iso? Porque eu vi onde está mellor, como sempre, pero non sei se esta a mellor uva para cociñar. Eso teno que decidir ele, eu casi lle lanzo o reto de que o intente, non? Un reto? Aí xa me está gustando máis. Se maceta, claro. Sí, eu creo que sí. Xoanqui, aí che vai o reto a ver que faz con ela. Contame cantos vos levades aquí traballando cantos anos xa? Pois comezamos dende ceros en base territorial, preparando o terreo, eso, bueno, empezou a ocurrir no ano 2005. 2005? Sí. Ti máis teu irmán? Non, é dous primos máis e máis outro primo. Sei que sodes familia. Sí, eso é. E teu avó tiña algo que ver con todo isto da uva ou non? Non con este proxecto, pero sí, somos familia de viticultores. Somos os primeiros que pechamos o círculo facendo viño, pero sí, a viticultura ven de atrás. E traballando a uva? Sí, eso é. E se che pregunto unha comida con uvas, porque ti de viño sabes, de uvas tamén, cociñar cociñas? Bueno, o churrasco sei facer. Eso, o da cociña deixo yo ao cociñeiro. Por que se chama loureira? Pois porque toma o nome do loureiro, que se emprega para moitas veces cociñar o marisco, por exemplo. O sea, ten sabor ou non? Sí, ten sabor, pero sobre todo aromáticamente lembra ao loureiro. Curioso. É dicir, que para un peixe iría ben, o mellor? Podería ser.
podría ser. Xoanqui vai a facer algo doce. Xa nos contarás que tal son estas uvas, porque valenche, non? Valen Pois aí perfectamente. xa as vamos. mandamos, con máis cuidado que non nos vou tirar. Graciñas a ti, Diego. A vos. Estaremos atentos entón, non? Sí. A ver se aprendemos a facer algo máis co churrasco. E probar a ver se resulta o... Ese plato. Home. Adeus, compañeiros. Pois teñen razón, van moi ben para o peixe. Aquí podese facer unha salsiña. De feito, xa temos feito algunha salsiña de froitos vermellos. Pouca diferencia hai con respecto a meter unha uva destas. Ao mellor temos que pasalo un pouquiño máis por quitarlle a pel, pero nada máis, porque quizás non se desfai tanto. De todas formas, esa é unha uva moi rica. Pódese comer tranquilamente ca pel, non ten eses toques ácidos aí arriba, ten un seu toque tamén doce, tamén está en un estado perfecto ahora mismo para facer os postres. Os postres sí que é importante que a uva este no perfecto, este perfectamente madurada. É onde salen todos esos azúcares. Vale, e a partir de aí, tirar para adiante. Bueno, comezamos, mirade. Un cunco. Neste cunco, 250 de fariña. Bueno, despois vedes toda as cantidades. Eso non apuntedes ahora porque vai despois. O azucre e os ovos. Quedoume aquí un pouco de azúcar, por iso dou volta. Eso, agora sí. Agora sí. Xa aproveito isto para coller e botar as cáscaras, Facemos así. 3 oviños, 4 ovos. Estos son bons, así que van 3. Son pequenos, botamos 4. Son destas sobremesas donde temos aí, que ven a veciña, pois teño estas uvas aí, que fago con elas e tal. Pois aparte de comelas así, pois sacamos ideas tamén, as comemos de outro xeito, Facer un postre así mola moito, Cazado, aí non vai quedar. Aí, cazado. Vale. Veña, e comezamos a traballar. Importante que traballemos e mesturemos ben todos os ingredientes. Ora vai o lévedo. E o leite. E despois, ao final de todo, metémoslle un aroma. O aroma que lle metemos agora, o pastel, ademais das uvas que vai dar aroma e sabor, metemos un viño doce. Eu teño aquí un Pedro Ximénez, pero que tedes un Porto, un outro tipo, calquera viño doce, tinto, que sexa doce, válenos perfectamente, vale? Sempre que ter, na cociña úsase moito, non solamente para isto, sino para as carnes e demais, pero eses fondos de armarios que estamos falando seguido continuamente, dicindo, pois temos que ter isto na cociña porque vai nos solucionar cantidad de cousas. Un viño doce tamén, tanto branco como tinto. Meu pai, lembro que non fallaba, A xente, ademais, sinto moi orgullosa, ademais, deses toques que daba el as caldeiradas, sobre todo o polvo en caldeirada. Facía un polvo en caldeirada que aquilo era brutal. Facía con polvo en caldeirada e tamén carralla en caldeirada. Botelle un pouquiño de manzanilla. Dun viño seco, un oloroso, nada, media copiña, Non quero decir a marca, esa marca coñecida, pero por aí vai o conto. E é o que diferencia dicindo, pero que ten isto? Que ten isto? Lembro un restaurante, non me acordo como se chamaba, que tamén unha vez un arroz. Comí un arroz de mariscos con peixe, aquilo estaba impresionante, riquísimo, éramos moitos comendo ali. E que todo o mundo, aí quedei como o rei, pero ten algo que non sei o que é. Era eso. E eu sei o que é, porque me lembraba, non? Esas recetas que facía meu pai e que traballaba cun oloroso, con un viño doce oloroso branco. Moi importantes os viños na cociña, moi importantes. E, por suposto, as uvas, tampouco que falten.
Se non hai uva, non hai viño. Vale. Bueno, vemos. Vale, eu creo que non precisa nada máis, O sobre de lévedo enteiro. E agora é cando vai. 2 culleradas, isto é unha copa, Aí, esas 2 culleradas, chéganos. Sabe un sorriso. Con estes aromas, sabe un sorriso. Que lle vou facer? Bueno, non me digades que non é a receita doada. Isto é moi fácil de facer, isto o fan os cativiños. Bueno, ahora sí que o temos, vedes? Perfecto, Vale. Collemos o molde. Se vos fixades, xa lle falta aquí un anaquiño, que é o que fixen. Faltalle aquí un anaquiño, unha trabadiña que metinlle aí, de manteiga. Esa manteiga, bueno, xa sabedes, non? Mira, está moi brandiña, polo tanto, en vez das maos, normalmente uso as maos, porque co calor das maos, o que facemos é rebrandecer a manteiga, e dese feito xa vamos pintando todo alrededor, Vale. Aí. Ben. E agora a fariña. E xa temos garantizado de que aquí non se vai pegar nada. Ou eso pensamos. Non é a primeira vez que nos sorprendemos. Pero bueno, o traballo o facemos. Imos para a pía a darlle o tambor. Vale, metemos ben de farilla, que quede toda, facemos así, e xa queda, vedes, xa queda a fariña xusta. Vamos ao redor. Listo. Oh yeah. Vale. Aí está, para adentro. Emborcamos. Unha lingua. Sempre está abaixo de todo. Este Murphy, a chaman ya de Murphy, ten toda a razón o Murphy. Eso é. E aproveitamos aquí todo, vale? Baixamos e agora metemos as uvas. Ben, hai outra opción. En vez de quedar así, se queredes facer tipo biscoito e que quede un pouquiño máis espeso, usades un molde un pouquiño máis estreito e queda a uva por riba. Neste caso, quero integrar. Repartimos así e dentro de 40 minutos esta uva vai abrirse, vai soltar todo o seu azucre e vai nos aportar un saborazo que vades flipar. Boísimo. Toda, sí, toda para dentro, por suposto. Non vai quedar unha. Aí está. Vale, que me sobra de aquí? Por de agora nada, isto, eso vai para a cobertura. Imos para o forno. Xa debe estar quentiño, 180, e aproximadamente, calculo eu, uns 40 minutos. Aos 30 minutos vamos a ir. Entón, o que imos a facer é coller un espeto, bueno, metelo xa. É coller un espeto de madeira, e pinchamos hasta chegar ao centro. Se é así, se le veda así máis ou menos, le vedará así, non? Uns 4 ou 5 centímetros. Metémolo o espeto xusto ao centro. Cando sacamos e sale limpo, o espeto é dicir que xa está feito.
Vale, eso xa callou, entón xa podemos retiralo. Non entretenemos máis, Tampouco ten por que estar seco os 40 minutos completamente. Pode estar lixeiramente húmido, lixeiramente, non crudo. Dentro de 40 minutos seguro que non está crudo. Pero ao ser tan... Pensade que a uva hai moito líquido dentro, non? E iso vaise soltar todo dentro. Polo tanto, non é como o biscoito convencional de que sale así o mellor completamente seco, depende de onde pinches. Como pinches uva vai quedar un pouquinho húmedo, pero o vedes perfectamente, Vedes, porque cando sale, sale eso, húmido, pero non sale pejado a masa que acabamos de meter, vale? Ben, imos por outro chollo. Temos aí, o que non ten a máquina, ten o brazo, e vale igual, non? A manteiga... Xoanqui, Mi madriña A ver, querida, no. Dios mío do alma, mira, non pai. sei como chegou isto á miña casa, Todos os pratos son meus, todos son meus. Bueno, ao mellor hai algún meu no medio, No, así, Pero así tal e eu como... non- Pero ti tes pratos, na tua... Teño tamén, pero eu estaba allí poñendo orden, lavando todo e dixen, alabado sea Dios. De verdade, Pero isto... E todo isto canto é en 5 días, creo. Bueno, non, algo máis, que non como tanto. 7 días, por isto de contar os sábados e os domingos, non? Dixen eu, pero isto que é? Non sei, pero... Nin que vender a platos. Mira, papaches todo eso, a mí non me parece... Como apareceron na tua casa? Bueno, Por arte estaba de magia, todo non? moi bo. Ti dis plato, que mates, non? Non Mira, trago. estaba todo moi bo. Todo moi bo, claro, non che dixo... Nada, dixo, De vamos que levar traigo a ver... listazo, de que estaba o... de que Oi, estaba saber o- se leva o fun de volta, non sei, non sei. Mira o que Que teño, facemos teño hoxe, unhas logo? uvas... E sempre me convence. Eu son algo paroso. Sempre me A ver. convence, sempre me convence. Faltan Mira, uvas, eu. faime un favor, ponte aí, sabes manexar esa máquina? Non. Pois aprendes, tira para atrás. Veña, a ver logo. Ao mellor tamén a levo, aí. Imos a hacer... No, esa pesa. Ademais, mira, estas son de que teñen ventosa abaixo, esta non pode comer. Xa non- Bueno, non dixo nada, Xa non amarro. non falo moi alto, non vai a ser que... A ver, daquela que teño que Que facer. estou pa aí. Ahora che dixo, non te preocupes, mira, vouche pasando as cousiñas. Vai botando aí a manteiga. Espera que che dou unha culler. Pero, Así, Isto sale daqui. así, toma. Mira, dixoche, va. Espera, Vale, espera isto que non se para, eu boto por aí. Vou contigo, espera. Eu non estou tan modernizada, na miña casa. Ai, mira, pai. Fas así, apretas e baixa, mira. A ver, aí. Ai, E agora sí, e moi levantas, bien. Moita Viches? pena. Non ves que teño que vir verte cada día, porque senón... Aí todo. está, toda. Ai, toda vale. Toda para dentro. Dixen, eu se boto demais. No, non te preocupes. Xa estou atento, eu. Non se te pode perder ollo a ti. Ai, logo marcho con outro plato, oiches? Ese é o A ver, azucre. Este é o azúcar. Azúcar Tamén, moído, todo sí, para adiante. adentro. Ahora baixamos o Va. brazo. Baixamos o brazo. O da máquina. O da máquina. Dalle máis forte. Ah, Queríasme engañar. quería pero- engañar. A ver, e Ahora- agora? Ahora, empezamos no número 1. O número 1 é o Número palote. un. Ese é. Veña. O número 2 é así, como un patiño. Métello. Isto é unha maravilla. Métello. A que O sí, a dos, que veña. mola. Aí. O número 3 ten dúas barrigiñas. A ver se marcha. Aí está. Que a máquina tamén, O oiches? número 4 é como se ese o 4, a cara do teu retrato. Eso é. Vale, vou para Pero para ahora adiante e vouche precisa- pasando máis cousas. Vale. Espera un pouquiño, espera un Espera pouquiño. un pouquiño, que mezcle- Deixa que vaya amasando un pouquiño, espera. E mesture ben todo isto, non? Claro, porque así eu tamén... Ai, estes inventos tan genial, Mi madriña querida, cantos platos esta muller. Eu xa decía que me faltaban moitos. Espera que che dou a reladura do limón. Esto moi ben. e isto. Esta é unha maravilla, É unha maravilla, mi Ah, que madriña sí. querida. Así estamos ahora. Antes os homens teníamos un brazo dereito e tal. Ahora nada, ahora tal. Sí, sí, Todo van sí. as máquinas, todo eso nada. Isto Vale, que é? isto é azúcar vainillado. O azúcar vainillado, se queremos darlle un toque, non é necesario. O que si vos digo que botedes ou un pouquiño de esencia de vainilla ou azúcar vainillado ou pasamos de todo a vainilla e simplemente co limón, cunha reladura de limón ben botada, vai quedar moi ben. Bota o leite agora. Veña. Así, non A paro pouquiño, nada. moito, non, menos, Eso un pouquiño, 2 culleradas. Vamos Ah, botarlle vale. 2 culleradas. A ver, Aí, así. espera un pouco, que misture ben. Que mesture ben. Que Esta nin se mesture ben. escoita, oiches. Nin se escoita. Outra máis, non? Outra máis? Un pouquiño chiquiño máis. Iu. A ver. Ti que dis? Vale, deixo. Si tal precisa miramos despois. Ti pensa que ten que cubrir. O que estamos buscando non é o que dixa eu porque dixa, no, temos que pensar, non que é o que ten que facer a cobertura, cubrir.
Polo tanto, precisamos que este suficientemente licuada para que se reparta por toda a tarta no momento que botemos cunha xarriña. Ah, xa entendo, xa entendo. É O que pillo. cubra e caia así un pouquiño. Efectivamente. Bueno, entón, a ver, que me estás contando? Un poquinho máis de leite. A ver, se ti queres que caia, non? Podíamoslo facer un pouquiño Faino ti, máis. veña. A ver, bueno, Se sale mal, vou te culpa a ela. Iso sale mal, claro. Ai, foi ela. Esta veciña ven pa A ver, traballar. vamos a esperar ahora que ligue. Que ligue ben. Que ligue ben. Ti lijabas ben na discoteca? Claro. Bueno, algo facía. Algo de verdad. Sí. Era los parvos de todo. Algo facía, oh. Claro que sí, sí, está... Un poquinho Bueno, máis. un poquinho máis poquinho, aínda, pide non? un poquinho máis. Pero hai que ir a poucos, Iu. sabes por qué, verdad? Porque hai que esperar a que o ferro vaya traballando. Entón, cando pase 30 segundos é cando vemos, hai que deixar traballar o ferro, non botar de golpe. E agora, ben. aos poucos, vale, eu creo que por aí pode ir, non? Este que falta, este. A Ahora, reladura, dalle a reladura, dalle por aí, Así veña. tamén? Así. Isto parece unha armónica, oi. Parece, sí, pero non lle de... A ver se vou levar as que non uñas. chego branco. Pouquinho a pouco. E ti non vixes esta chegou estes días. Ben. Aí vai, Moi ben. O limón lavadiño, Non o collades de aí abaixo, que a mellor me subo un cão, limón dale, que da pasar horta. por a auga, e da horta. Que ben ule, verdad, o limón? Que ben ule, Joder, e con un gin tonic, que ben lle queda. E este canto, toda alrededor, todo Todo limón. alrededor botelle limón, sí. Vai a quedarlle moi ben. Que a uva leva moito Dalle, azúcar, sí. a uva ten esa parte doce que vai a soltar tamén. E lembra que queda o azúcar vainillado tamén, Ah, que nos queda aí. bueno, está unha pintaza bárbara, Vou dar a volta, vou a mirar para aí a ver como vas. E a que ule ben. A ver. Sí. Mira, Mira, botallíalle 2 culleradas máis de leite. De Listo, leite, o limón sí. cheja. Sí, O limón cheja. paramos xa? Sí, eu penso que sí. aí vai. 2 culleriñas, pero moi pouquiño. A ver, ve. Un pouquiño, a ver, un chisquiño Mira, a máis. mitad desto. Un chisquiño máis. Ai, vale. A metade. A ver, ahora sí, Ahora sí. Aí está un gusto, e agora xa non faz Si non tanto resbala... frazo. No, ahora traballa mi madriña querida. Por que te crees eu que digo? Deixa de meterlle calorías ao corpo, que xa non hai sachos, ahora hai tractores, hai máquinas para todo. Hai máquinas para todo. Antes facías esto, e facías o ejercicio, que gimnasio nin que carallo. Collías primeiro Anda, ca que dereita, non. despois ca esquerda, faltaban de brazos e pés. Claro, e para viña un facer. pola porta como a veciña, non sabes, e veña. Ponte Si aí a non dar fagas falar da veciña e tal. Mira, que queda? o azúcar este, que xa. Ben, estabas atenta. Ben. Aí vai, así a poucos. Sí, así vai misturando. Para adentro. Bueno, pois moi Isto ben. vas a poñer a torta Esto, de... cando teñamos a torta, Sí. o que facemos é cubrila toda por dentro, por riba. Si queremos, collemos unhas uvas en cru e tamén lle poñemos unhas uvas en cru que mola topalas e que estopen na boca, están Sí. moi ricas, e metemos un poquinho de froito seco. Que froito seco lle metemos? Metamos. Ti que tes? Amendoa. Non tes unha nogueira? Eu neste caso teño, hai unhas pipas peladas e máis unhas améndoas. Vou a trocer un pouquiño as E améndoas. pollo por riba. E pollo por riba. Pero na túa nogueira... Eu fago café. Ti fas o café, mentras esperamos o forno eso. Vas facendo. Digo para despois, para vir probando a torta, non? Pois mira, por que non vas para casa, fas o café, mentras fajo eso, e así xa me libras a min de facelo eu. Xa fa... Non te estou botando, No, eu entendo, Tom. Pois, Tita, non vai marchas facer o daqui café, do lado da corre. máquina. Pois veña, marcho. Vete. Volvo despois. Fíxeme caso. Chao. Chao, Isa. Viquiño. Vicos. Chao. Bueno, compañeiros, chiscamos un ollo. Veña, ata agora, que non falta nada. Vale, desvolado, mirad onde aparecen as uviñas aquí, que cousa rica. Agora, botámoslle a cobertura. Mira, a cobertura ao final a temos que estender. Ai, para dentro vai toda, Aquí non queda nada, está riquísima. Isto agora, despois o que temos que facer é deixala un pouquiño, a refriar un pouquiño, para que colla mellor a... para que endurezca un pouquiño. Mirade, non vos preocupedes porque queden así un pouco irregular, home, que non quede nun sitio unha altura de 3 centímetros e a outro de medio centímetro. Repartimos. Pero, sabedes que agora, como caixa,
Ahora xa ese orden estructurado, esa simetría, xa non se leva na cociña, entón casi mellor, non? Para os cociñeiros. Facemos así e repartimos todo ao redor. Como me gusta, é moi entretenido traballar así cos postres e demais. É moi chulo. É que eu penso que é como xogar. É certo, eu non sei onde o vin ou leíno nalgún lado ou algo, non? De que, bueno, pois que nosotros ahora de adultos que non dibuixamos, que non nos sentamos con un lápiz ou con uns lápices. Vos confeso que sí, a min encanta o dibuixo. De feito, estudiei artes gráficas, o dibuixo lineal, máis co artístico. O artístico sí que non son moi bo. Pero é certo, unha cousa que din é de que todos dibuixamos, a todo o mundo encantounos, en algún momento da nosa vida, encantounos dibuixar. E quen o dixo, que non lembro quen foi, ten razón, ten toda a razón do mundo. Dice, é verdade, eu non pensara niso. E chegou un momento da nosa vida en onde deixamos de dibuixar, pero a todos nos deu en algún momento, isto vos digo para animarvos, porque sí que é chulo, me refiro, estou falando isto, se me ven a cabeza non porque estou tolo, senón porque estou facendo traballo pois moi manual, non? Moi de manualidades que se pode traer un cativo e facelo igual. Isto é moi entretenido facelo. É así, Bueno, como dixen, os frutos secos, os que teñamos. Bueno, he de traervos, teño que lembrarme porque teño miña irmá que canto invento hai de cociña, canto invento me trae. E outro día, sabedes que me trouxo? É que non o vou a decir, porque se non perda a gracia. Bueno, vou decir, xa que o dixen, unha máquina para pelar as pipas, para pelar as pipas de cabaza. Bueno, quen merca eso? Que si o chiste de comer as pipas é non cos dediños. Oes, lembro a miña nai, pobriña, que moito sabían as pipas. A todos nos chega un momento de que os dentes xa non están para eso, porque sigan disfrutando. As persoas que non teñen dentiños ou que os teñen xa un pouquiño así, non? Para comer pipas. E nel traela, he de enseñarvos a maquinita é semellante a un corta-uñas de comer as pipas, moi graciosa. Rocío sempre anda aí buscando canto argalla hai, canto invento hai, aí o saca. Mira que a mí me gustan os inventos, pero a ela moderneces que me empeñen. Mira a máquina como nos solucionou hoxe o día. Moito lle gustou a Isa traballar con ela. Xa está tardando. Non tardará moito en aparecer de novo. Cabachis! A ver esa anaco. E virá co café, porque si, cando di as cousas, non dixo cando, pero traena se cumple. Veña, vamos meterlle un poquinho de tralla, que senón mi madriña estamos aquí durante 2 horas. Podemos facer o biscoito sin todo isto, sin esta parte crocante? Non é o mesmo, Si que podemos facer, evidentemente, non? Pero non é o mesmo, Cambio o conto. Así. De todas formas, oye, que se non queredes o chollo así, xa hai especiais de postre. Esta é améndoa, e claro, vos sorprenderá, non? Pero está salgada. Ese salgado nos postres son moi ricos, moi ricos. De feito, os postres, usar, como falamos moitas veces, é un potenciador de sabor. Pero un potenciador de sabor non solamente dos ácidos. E tamén dos doces tamén potencian o sabor. Bueno, e agora que poñemos? Poñemos aquí nunha beiriña así, non? Pois, por exemplo, poñemos así de pé, estas 3, así de pé, poñemos así uns pouquiñas máis de pipas por aquí polo centro, aquí non queden aí, senón as papas, os paxariños que teño por aquí. Eso, un carreiriño de pipas, e teño aquí estas uviñas que están lavadas, que as poño, a ver, un racimiño non nos saldrá así, que quede bonito, que me decides? Así, non queda bonito, non queda, non, desfaise moito, pois nada, van así, mira,
1, 2 e 3. Eu non lle poría, veña, 4, e como ten que ser impar, 5. Vale, sin máis. De aquí, douvos un chisquiño dun ollo e aparezco aí, na esquinilla da mesa. Agora. Ñam. En esta chebo, a uva usámola na sobremesa facendo un pastel onde temos que mesturar a fariña, o lévedo, o azucre e os ovos. Incorporamos o leite e o viño. Vertemos sobre un molde engraxado e asentamos as uvas. Enfornamos 40 minutos a 180 graus. Mentres, nunha amasadora mesturamos a manteiga co azucre, a reladura dun limón e o leite. Cando o pastel estea morno, cubrimos coa cobertura e máis cos froitos secos. Empratamos e listo para comer. Teño a hortelá en flor. Mira de pai, tiña que sacala, Por lo menos, ahora non me colledes isto e dades comer. Pero, digamos que non luce isto. Claro que sí. Bueno, pois é un xeito sinxelo, con os 4 cousiñas que temos na casa, porque creo que non inventamos absolutamente nada. Ollo, repito, cos froitos secos, cos respecto aos froitos secos, que tedes a noceira na casa e tal, colledes as noces e tirades de noces, machucades un pouquiño, quitades todo o pó e botades noces por encima e queda espectacular igualmente. Bueno, pois non queda máis que disfrutar disto. Estou desexando despedirme de vos. É raro, é raro. Pero sei que aquí vai haber ondanadas, sí, para coller un anaquiño desto. Cada vez somos máis neste espacio e os platos non aumentan. Hai que dicirle a produción, non trajas platos, trae fontes xa para empratar. Un biquiño, un aperto, sorriso na cara, por favor. Ata outro día. Ñam, digo chao. Ñam.